Moi bons días. Damos comenzo a esta doble sesión que temos hoxe. En primeiro lugar, vamos a abrir a sesión extraordinaria solicitada polo Partido Socialista e polo BNG. É unha solicitude plenaria presentada, vamos a ver, o 27 de abril. O 27 de abril, en relación a exixirlle ao Goberno da Xunta e particularmente a Consellería de Sanidade que atenda a peticións dos profesionais do Pacto Porriño e lles dé a solución no menor prazo, asumir dende o Concello de Mos como propias as reclamacións da plataforma SOS Sanidade Pública da Louriña e enviar por escrito estas peticións tanto á Xunta de Galicia como á Consellería de Sanidade. Está asinado por Gustavo García Seijo, Alberto Barreiro Ricón, Alejandro Figueroa Expósito, Beatriz Vázquez Posada, Delfina Rodríguez Lorenzo e Bruno Duto Acuña. Isto quedou convocado no período que marca o ROF e a semana pasada, creo que era o xoves, entregábase a proposta que non tiñamos antes, que foi reclamada en varias ocasións, que é o que se iba a votar en relación a esas reclamacións. E tamén temos un informe de secretaría que me gustaría que antes de nada o explicase a secretaria, que lle damos a benvida, que é o seu primeiro pleno aquí en Mos e que estamos moi contentos de poder en un período tan corto de tempo haber cuberto unha plaza fundamental e vital para o Concello. Así que, antes de nada, Paula, si pode nos explica por encima o contido do informe. Gracias. Bos días. O informe que suscribín o 19 de maio de 2026 foi referencia ao contido das mocións que se presentan para debatir no pleno. Miña recomendación, tal e como ten recoñecido tamén a jurisprudencia, é que o contido das mocións teñan relación coas competencias municipais que se prestan polos concellos de acordo co disposto na Lei de Bases de Réxime Local. A marxe desto tamén están as declaracións políticas que poden facer que se encarecer de efectos xurídicos non serían susceptibles de control na xurisdicción contenciosa administrativa. Gracias, Paula. Pois agora, seguindo o sistema, o pleno comeza a exposición un dos grupos, non? Como era que un expón a moción o pleno e outro cerra, non? Era así? Sí, vamos a abrir un partido político e cerrar o outro, sí. Perfecto. Comeza vostede? Comezo eu, sí. Venga, pois adiante, Alejandro. Bueno, bo día a todos e todas. Tamén queremos darlle a benvida á nova secretaria, a Paula, e desexarlle unha longa carreira no Concello de Mos. Nada, dende a oposición decidimos convocar este pleno extraordinario para tratar, para denunciar unha realidade insostible que pon o risco o que máis sagrado temos, a nosa saúde e a saúde das nosas familias. Este é o recorte de a proba definitiva do que estamos sufrindo en Mos, en a comarca de Louriña. O desmantelamento programado da sanidade pública. Falo de Vigo. Precariedade. La plataforma SOS Sanidade denuncia que el PAC de Porriño no se reforzó. A plataforma destapou datos demoledores nos reforzos prometidos para o PAC da Louriña. O centro onde acudimos cando os veciños de Mos, dende o máis cativo o maior, se enferman pola noite ou no fin de semana. O centro onde saen as ambulancias a auxiliar os numerosos accidentes da A55. Nos venderon titulares grandilocuentes, pero a realidade é que a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia nos volveu a mentir. Miren os datos que detalla esta nova. Despois do primeiro reforzo do primeiro anuncio do reforzo en febreiro, de 28 días que ten febreiro, 15 se quedaron sen reforzar.
En marzo, dos 31 días que ten marzo, o PAC quedou sin reforzar e desprotegido 24. E o xoves 16 de abril aparecen Alejandro Lorenzo e Antonio Gómez Camaño anunciando un reforzo de un novo médico de luns a sábado en horario de tarde e cobertura dos domingos. Esa mesma fin de semana non se materializou tal feito. Pero que nin ese fin de semana, nin ata día de hoxe. Nese mesmo mes de abril, que ten 30 días, 22 días se quedaron sin reforzar o PAC da Louriña. Como se chama isto? Xestión fantasma. Se chama xogar coa tranquilidade da veciñanza. Mentras que o Partido Popular na Xunta de Galicia se lle enche falando da súa boa xestión, se lle enche a boca falando da súa boa xestión, a realidade é que os sanitarios da Louriña están desbordados e traballando en condicións de absoluta precariedade. Dende aquí queremos aproveitar para agradecer a dedicación dos sanitarios do PAC da Louriña e todo o equipo sanitario e dicirles que non están sós nas súas reclamacións. Mentres o PAC dos mosenses se afoga, e que fai o goberno de Mos? Cala. Está caladiño e mira para outro lado. Son cómplices sumisos dos seus xefes. Dos xefes de Santiago, antes que defensores dos veciños e veciñas de Mos. Prefiren defender as siglas do PP antes que o dereito a unha atención médica digna para o noso concello. Por esa posición, convocamos este pleno extraordinario, incluso me atrevo a decir un pleno urxente, porque a situación sí que é unha cuestión política. Esta situación precisa dunha actuación rápida e urxente. E lle pedimos ao goberno local que actúe, que se poñan los lados dos sanitarios, os que aplaudiron en unha pandemia, pero abandonan cando lle piden axuda. Porque non se esquezan, as comunidades autónomas deciden os salarios, as plantillas e as xornadas. Repito, a Xunta de Galicia decide os salarios, as plantillas e as xornadas do PAC da Louriña. Por todo isto, lle pedimos o que vostede xa dixo. Exixirlle ao Goberno da Xunta e particularmente a Consellería de Sanidade que atenda as peticións dos profesionais do PAC do Porriño e dé a solución a menor plazo. Asumir, apoiar, manifestar dentro do Concello de Mos, darnos igual, as reclamacións da plataforma SOS Sanidade Pública e despois enviar por escrito estas peticións tanto á Xunta de Galicia como á Consellería de Sanidade. Gracias, Alejandro. Ten a palabra Gustavo. Bo día a todas e todos. Ben, a petición deste pleno extraordinario é por unha cuestión que entendemos que todos podemos compartir, que a sanidade pública é un ben que hai que protexer e que temos que coidar. A situación que se está vivindo actualmente no PAC do Porriño, o punto de atención continuada, pois é bastante grave, como así están denunciando os profesionais. E, por tanto, dende o BNG do Partido Socialista, entendemos que é necesario este pleno para dar ese apoio e para tamén reclamarlle á Xunta e á Consellería de Sanidade as medidas necesarias. Primeiro de todo, decir que explicar un pouco cal é a situación, porque hai quen pode entender que se falamos do PAC de Porriño que non lle afecta a Mos. Bueno, pois non é así, porque o punto de atención continuada é, bueno, que mal se chama urxencias de primeira atención, que efectivamente os veciños de Mos, de Porriño e de Salceda, usan como primeiro punto de atención en caso de emerxencias. E por que está colapsando actualmente o PAC do Porriño? Porque no Centro de Saúde do Porriño deixaron de atender os médicos de familia pola tarde. Entón, moitísimos usuarios, ou gran parte dos usuarios que usaban o Centro de Saúde do Porriño pola tarde, que acuden, pois, directamente a urxencias. Isto que provoca un colapso dese servicio e que non se poida dar a atención que se debería de dar a aos 40.000 veciños dos 3 concellos e por iso se reclama este reforzo e mellora do servicio. Despois, a Sanidade Pública da Louriña ten un decálogo que presentamos aquí,
no cal está pedindo unha serie de peticións, de reclamacións á Xunta que entendemos que o Goberno de Mos, o Concello de Mos, o Pleno de Mos pode asumir perfectamente para reclamarlle. E vou nas ler rapidamente. Que se está pedindo? Aumento de orzamento, fin das listas de espera, acceso sin demora á atención primaria, reforzo de persoal, é dicir, incrementar o número de profesionais e acabar coa precariedade laboral, máis pediatría, potenciar a saúde mental, a dedicación exclusiva dos xefes de servicio que non poidan dedicarse ao mesmo tempo á sanidade pública e á sanidade privada. Reverter as privatizacións que se están facendo. Optimización hospitalaria. Plan de saúde adaptado. E no caso concreto da área da Louriña pídese a cobertura de todas as prazas de médicos de familia existentes nas quendas de mañá e tarde. Un pediatra en quenda de tarde, xa que as 3 existentes só atenden en horario de mañá. Unha ambulancia medicalizada máis, moi demandada tendo en conta o gran eido industrial da contorna, que incrementa a poboación en horario laboral e os continuos requerimentos por accidentes da A55 ou A52. Unidade de psiquiatría, radiodiagnóstico e un equipo médico máis para o punto de atención continuada, é dicir, un médico, un médica, un enfermeiro, un celador ou un PSX. Isto é o que se está pedindo. Son propostas totalmente razoables que entendo que ninguén pode estar en contra delas. Entón, por iso tamén se traen aquí e entendemos que debería de ser apoiadas por todos os concelleiros e concelleiras que compoñen esta corporación. Despois tamén temos que ver que na situación sanitaria hai como varios eidos que na actualidade están sendo discutidos. Temos o ámbito estatal, onde o Goberno do Estado ten que poñer unha lei marco, a ninguén se nos escapa que os médicos e médicas estánse manifestando, estánlle reclamando á ministra de Sanidade e ao Goberno español un estatuto propio para os médicos. Este é un baremo. Despois está a Xunta, que ten o 90% das competencias ou o 95% das competencias en sanidade, que regula as condicións laborais dos médicos, que horarios teñen que ter e, sobre todo, os recursos que se dedican á sanidade. Entendemos que é unha parte moi importante disto. E os médicos e médicas tamén se están manifestando contra a Xunta, ou, máis ben, mellor dito, reclamándolle a Xunta melloras. É increíble que no último proceso de elección dos MIR quedaran casi vacantes todos os postos de médico de familia, porque os médicos non queren ir por unha cuestión, polas condicións laborais que teñen. Que nas marca? A Xunta. Que horarios teñen, que horas extra, etcétera, etcétera. E despois, temos que ter claro que isto ao final reduce a unha cuestión de recursos. É dicir, canto investimos na sanidade, cantos profesionais, como os tratamos. E ao final trátase diso, de reforzar a sanidade pública con recursos, persoal, condicións laborais. E ao final iso redunda en toda a poboación e mellora o servizo, que é o que estamos buscando aquí neste pleno. Reclamarlle a Xunta, e se tamén queren reclamamos ao Estado, non hai problema por iso, que se melloren as condicións, que se reforce con recursos e persoal a sanidade pública en todos os ámbitos. Falamos dos puntos de atención continuada, falamos dos centros de saúde, dos hospitais, en todos os ámbitos que se reforce a sanidade pública. Rematou a súa quenda. Ten a palabra a concelleira Félix Rodríguez. Gracias, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Mire, hai algo en que concordamos todos. Todos queremos o mesmo, unha sanidade forte, unha sanidade pública forte, con máis profesionais e coa mellor atención posible para todos os veciños e todas as veciñas. Iso creo que ninguén o discute. Pero, mire, o que traen hoxe vostedes aquí en riba da mesa é a súa moción, a moción do BNG e a moción do PSOE. Fala vostede de desmantelamento da sanidade pública e pide que o Concello asuma determinadas reclamacións. E nós creemos que hai que falar con rigor. Hai que falar con rigor, con datos e con a realidade completa. Iso por riba de todo, porque os veciños o merecen. Primeiro, no Centro de Saúde de Mos, as 9 prazas de médico de familia están cubertas e a actividade asistencial funciona con normalidade. Porque aquí hoxe vostede, tal cual o dixo, parece ser que non, que Mos falla, e non falla. Estamos en Mos. En segundo lugar, no Porriño, cando nos utilizamos as urxencias, efectivamente, produciuse unha situación puntual relacionada con movimentos derivados dos concursos de traslado, e vostedes o saben. E falamos dese proceso de estabilización do persoal sanitario, que hubo un momento en que hubo aí uns movimentos e iso hubo aí unhas variacións. Pero a atención sanitaria seguiu funcionando e vostedes non o poden negar.
Seguiu funcionando e puxéronse reforzos para garantir a asistencia. Eu creo que na súa segunda quenda pode decir se isto foi así ou non foi así. Mire, ademais, hai un dato importante. A Xunta está actuando para reforzar de maneira estable o PAC da Louriña, coa dotación dunha praza médica de nova creación, estable e permanente. E tamén lo saben. Isto que permitirá estabilizar a atención das urxencias polas tardes e tamén aos domingos. Esas urxencias, esa plaza que estaba derivada deses movimentos, pois vai a quedar estabilizada. É dicir, o que antes se reforzaba con medidas organizativas pasa agora a consolidarse cun recurso estable. A solución está dada, señores. E os profesionales sempre foron escoitados, sempre. E sempre foron atendidos e sempre foron respetados. E vostedes tamén o saben. Mire, o Centro de Saúde de Porriño atende hoxe a 21.000 persoas e o PAC da Louriña atende a 43.000 veciños, Mos, Salceda e Porriño. O cadro médico está cuberto e a única vacante existente está atendéndose con reforzos específicos e prolongacións de xornada para garantir a asistencia. E como xa dixe, se está a estabilizar esa praza, esa nova praza de creación estable e permanente, que sempre foi atendida. Quero insistir en isto para que lle quede claro aos veciños de Mos. Sempre foi atendida, eu creo que os veciños de Mos non merecen que vostedes aquí os veñan a ganar. Ahora ben, hai unha realidade que non podemos ocultar. Non podemos ocultar nin converter nun debate partidista. Faltan médicos. Faltan médicos en Galicia e faltan médicos en todas as comunidades autónomas de España. Aquí Mos, en Porriño, temos sorte, pero en outras partes de Galicia non teñen a mesma, e vostedes o saben. Hai especialidades con paro cero. Moitos profesionales están próximos á xubilación e formar un médico especialista leva moito tempo, moitos anos. É un problema estrutural que afecta a base do funcionamento do Sistema Nacional de Saúde, non da Xunta de Galicia, do Sistema Nacional de Saúde. Por iso Galicia leva anos reclamando máis prazas MIR, máis axilidade para homologar títulos e máis medidas que permitan dispoñer de profesionales. E vostedes tamén o saben. Necesitamos máis médicos. Para iso, só fai falta máis prazas MIR, que, por certo, este ano quedaron 600 sin cubrir, e vostedes tamén o saben. E depende do goberno estatal. Esa competencia só depende do goberno estatal. Mira, se acordan vostedes cando no ano 2018 o presidente Rajoy, coñecedor desa falta de médico que íbamos a sufrir e que ahora estamos a sufrir, e se acordan vostedes que fixo un acordo con todas as comunidades autónomas de Galicia, todas as comunidades autónomas de España, que, por certo, comunidades autónomas de todos os cores políticos, e fixeron unhas medidas para corrixir esas carencias. Pero que pasou? Pedro Sánchez fixo unha moción de censura e guardou ese acordo entre comunidades nun caixón. E agora que? Pois agora vemos as consecuencias de non asumir responsabilidades. Señores, vostedes hoxe... Ten que rematar. Non dixeron aquí... Rematou. Remate. Non dixeron aquí que necesitamos Ten máis outra médicos. quenda despois, ten que rematar. En política non todo vale. Gracias, Feli. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Recordarlle a señora Rodríguez que isto non é unha moción, é un pleno extraordinario. Tratemos o tema, pois, ca importancia que ten este pleno extraordinario e o que se decida en este pleno extraordinario, o que queremos e o que a plataforma quere é que chegue a donde ten que chegar, porque a solución non está dada. A solución non está dada. Aquí o di. Non o di o Partido Socialista, nin o di o Bloque Nacionalista Galego. O din os sanitarios. E sabe que din os sanitarios tamén? Destacan que as gardas de 24 horas son un risco tanto para os pacientes como para o persoal. Pois están demostrando que as capacidades merman a medida que van pasando as gardas. Vostedes son os das gardas de 24 horas. E o Goberno Central son os que defenden as gardas de 12, que son as que teñen que facer que sean plazas atractivas para que a xente queira vir a traballar a Galicia. A sanidade
necesita apoio e necesita recursos, sí, pero a sanidade tamén se necesita que non se desvíen eses recursos á sanidade privada, como se está facendo dende algunhas comunidades autónomas. O mellor tampouco é necesario invertir moito máis, o que é necesario é invertilo ben, invertilo na sanidade pública e deixar de lado o desmantelamento, e deixar de lado o amiguismo, e deixar de lado priorizar a sanidade privada e desmantelar a sanidade pública. Estamos dicindo que se poñan de lado dos veciños, que se poñan de lado os sanitarios do PAC da Louriña. Tamén van os veciños de Mos a ese PAC. Non vamos a pôr en cuestión xa cousas xenéricas que se está pedindo en este decálogo, que tamén pasa en Mos, listas de espera hai en Mos, accesos con demora hai en Mos. Nada máis que decirles que, por favor, se poñan do lado da veciñanza. Gracias. Alejandro, Gustavo, ten a palabra. Ben, vamos chegando a cousas concretas e a portavoz do Partido Popular dixo que todos estamos a favor da defensa da sanidade pública. Ben, pois xa temos un punto de acordo. Vostede en ningún momento criticou nin dixo que o decálogo que se presenta para a votación, que ao final é o que imos a votar, non dixo nada del. Entón entendo que están de acordo con el, todo o que se pide, porque non dixo nada do que non estuvera de acordo con isto. Entón xa temos un punto de partida importante. Ben, agora podemos discutir varias cuestións, como se canalizan, como se fan, etc. etc. Vostede di que non quere facer un debate partidista, pero vostede o único que se dedicou foi a facer partidismo. Entón, que non está mal, nós non criticamos a política, a un pleno, e nós somos políticos, vimos a facer política, porque a política simplemente é a xestión dos recursos, e como se canalizan, non é outra cousa, que hai xente moi empeñada en demonizar iso. A política é boa e necesaria, a cuestión é que hai que facer política de altura. En este pleno extraordinario que pedimos é que se faga política de altura. Por iso, como vemos que están de acordo, entendemos que están de acordo co decálogo, pois o que temos é que tirar para adiante con iso. Vostede fala de que hai que falar con rigor. Certo, hai que falar con rigor. No escrito que se presenta e no debate que expuxemos nós, non se fala do Centro de Saúde de Mos, que poderíamos falar, porque ten necesidades. Falamos do Pacto Porriño, o punto de atención continuada, digámoslo claro, as urxencias do Porriño, que hai unha necesidade imperiosa. Que vostede di que foi unha situación puntual, non, ten que falar cos profesionais que están traballando ali. Non é unha situación puntual, é unha situación que se repite continuamente a falta de medios. Porque tamén hai que explicar que a ambulancia medicalizada, cando ten que sair, sale cos profesionais do PAC. É dicir, que queda as urxencias sin os profesionais porque a ambulancia ten que sair. Por iso se está pedindo outro equipo máis, que non só un médico máis, é todo un equipo, médico, enfermeira e PSX. Iso é o que se está pedindo. Vostede fala de que o PAC só atenda 42.000 persoas. Non, nós o que lle dicimos é que non só atende a 42.000 persoas, atende a toda a persoa que está nos nosos concellos nese momento. Os polígonos industriais teñen miles de persoas todos os días. Tamén son atendidas no PAC. E cando sai a ambulancia, cando hai un accidente, sale a do PAC do Porriño. Entón, nós o que estamos pedindo é iso. Entón, para chegar a unha conclusión, entendo que están de acordo co que se está solicitando aquí, do decálogo. Entendemos que hai que reforzar a sanidade. Bueno, xa temos un principio de acordo. Temos un principio de acordo. Despois, só para recordar, faltan médicos, é certo, pero por que non se cubren as plazas de médicos de familia? Os médicos dino, polas condicións laborais que ten. Rematou o seu tempo, gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Popular, Feli. Mire, hoxe non falaron das folgas dos médicos, non falaron das cancelacións de citas, non falaron das cancelacións de operacións. Por qué? Pois porque saben que está motivado porque os médicos pídenlle ao Ministerio de Sanidade, a ministra de Sanidade, que os escoite, que haya diálogo, que haya estabilidade e que haya solucións. E vostedes o saben, e a ministra non nos escoita. E por iso temos o que temos ahora mismo. Non só en Galicia, en toda España, pero é moi grave. Cancelación de operacións, cancelacións de citas médicas, por culpa de que ese estatuto marco que vostede facía referencia
e a ministra non quere facer. Mire unha cousa. Aquí hai unha diferencia importante. Galicia está escoitando os profesionais sanitarios, mantendo reunións, impulsando melloras e medidas. Recentemente, esa reforma integral que vostedes non fixeron referencia, esa reforma integral da atención primaria, consensuada cos profesionais médicos, e vostedes tamén lo saben. Saben que Galicia actúa, o Goberno Central non, e vostedes apoian o Goberno Central. Mire, digo unha cousa, necesitamos máis MIR, máis prazas MIR. Necesitamos que a ministra escoite aos médicos. Eu sei que vostedes hoxe aquí cumpren órdenes, sei. Sí, vou a falar do que vostedes trouxeron, do que trouxeron da SOS, Sanidade Pública, desta plataforma. Lle deron a vostedes este panfleto para que o trouxeran hoxe aquí. Esa moción ven imposta por esta plataforma, SOS Sanidade Pública. E o seu voceiro desta plataforma, Manuel Martín, é o mesmo que asesoraba o bipartito cando vostedes gobernaban na Xunta de Galicia. É a mesma persoa que non quería ese convenio da Xunta de Galicia ca Fundación Amancio Ortega para traer ese equipamento fundamental para o tratamento do cancro. Se acorda? Si chegamos a facer iso, que carencias tendríamos ahora en Galicia? Bueno, sin embargo, hai que decir unha cousa. Cando a Fundación Amancio Ortega lle propuxo ao Goberno estatal, aí sí que aceptaron. E Manuel Martín calou. Ou non? Mire, isto é o que vostedes traen hoxe aquí. Traen aquí propaganda política. E mire, eu digo unha cousa. Simplemente os veciños de Mos, que cada un saque a súa propia conclusión. Que é o que hoxe vostedes traen aquí? Que é isto? Un panfleto? Ou realmente queren que a sanidade funciona? Porque se ustedes queren que a sanidade pública funcione, teñeno fácil. Exíxenlle ao goberno de Pedro Sánchez que os coite os médicos, que cancele ese problema que teñen os médicos e que teñamos esa cancelación para ter máis citas e para que non se cancelen as operacións, que é o que está sufrindo. Mire unha cousa. Aquí o que necesitamos é que as administracións se xunten e se apoien. Non hai déficit de médicos no Porriño, non hai déficit de médicos en Mos. O que precisamos é que as administracións se unan nos esforzos para conseguir. Gracias, Feli. Gracias. Tengo o turno de peche da proposta Gustavo Barcia. Ben, vostede fala de que se trouxo aquí un panfleto. Ben, non vou entrar nas calificacións, nin como respeta vostede a súa sanidade a unha plataforma que, bueno, poden criticar que ao mellor hai xente que hai aí dentro que non lle gusta, pero supoño que os médicos, enfermeiras e profesionais da sanidade mereceránlle respeto, non? Bueno, pois tamén están aquí dentro e tamén suscriben isto. Entón, vostede fala que non lle gusta o portavoz de súa Sanidade Pública Galicia. Ben, é unha cuestión persoal ou política, se quere, ou partidista vostede. Pero me pode decir cal das iniciativas que hai aquí non lle gusta? Pode dicilo? Porque é o que imos a votar. Non imos a votar se nos gusta o portavoz de súa Sanidade Pública. Imos a votar do decálogo que hai aquí que non lle gusta. Acceso sin demora, reforzo de persoal, máis pediatría, potenciar a saúde mental, unha ambulancia medicalizada máis. Dígame exactamente, ou díganos aquí, digan públicamente que é o que non lle gusta do que se vai a votar aquí. Non se non lle gusta o portavoz, que o de menos. Vostede, se escoitou a miña intervención, que creo que non, o primeiro que dixen é que hai unha folga de médicos porque piden un estatuto propio. Un estatuto propio. Que iso podemos discutir se é necesario ou non. Pero eles fano, están no seu dereito e manifestanse contra o goberno central e a ministra de Sanidade, pero non só contra eles, porque tamén se olvida da outra parte, tamén contra a Xunta. Esa parte esqueceuna. Mire, voulle ler unha nota de prensa que a vostede lle gusta sacar. Os 4 colexios médicos de Galicia demandan ao Sergas retirar o complemento salarial por reducir baixas laborais dos pacientes. A última ocurrencia da Xunta é potenciar ou pagarlle aos médicos porque acurten as baixas. Os 4 colexios médicos estanlle pedindo a Xunta que o retiren. Iso tamén é importante. Para concluir, creemos que é importante que estén a favor, porque o que se está pedindo é xusto e necesario, e por iso pedimos o voto favorable de todos os grupos e conselleiros. Moitas gracias, Gustavo. E eu vou a rematar este debate
dicíndolles que hai que ser serios, o digo eu tamén, si. Eso é un panfleto político. A vostedes, os veciños de Mos, lles importa pouco. Xa o demostraron moitísimas veces. O que non lle vamos a consentir é que veñan aquí a darnos leccións de que lado estamos. Nos estamos claramente do lado dos veciños. E vostedes están claramente do lado do Partido Socialista e do BNG, porque, que lles parece? En plena folga desde hai meses contra o Ministerio de Sanidade. En plena folga donde os médicos están cancelando operacións, donde hai pois citas médicas que se teñen que esperar por parte dos veciños meses e meses, que denuncian exceso de gardas. Os médicos, contra quen están manifestándose os médicos? Contra quen fan a folga os médicos? Contra quen? Contra a Xunta de Galicia? Contra a ministra de Sanidade. E resulta que ven aquí o Partido Socialista e o Bloque en plena folga, en plena crisis sanitaria, a presentar unha proposta cos cañóns disparando hacia onde? Hacia a Xunta de Galicia, facendo un xuicio político á Xunta de Galicia. No, nós non vamos a participar deso. No, vostedes gardan silencio contra o principal actor, que é Pedro Sánchez. Vostedes gardan silencio contra a principal actora, que é a ministra de Sanidade. Sí, que levan meses os médicos manifestándose, meses convocando folgas, contra o exceso de gardas, como lle decía, contra a falta de recoñecemento profesional, co deterioro das condicións laborais e contra tamén a ausencia dun marco específico adaptado, o Estatuto Marco. E resulta que teñen o cuajo de vir aquí a falar de non sei cantas cousas forzando, porque ahora voulle falar con detenimento, forzando todo e facendo unha situación catastrófica e real. Os fantasmas son vostedes. Falan aquí xestión fantasma, a súa. Sanitarios desbordados en absoluta precariedade. Sí, precisamente. Pero que os cañóns os teñen desviados. Céntrenos contra o Partido Socialista, contra Pedro Sánchez, que por suerte quedalles moi pouco oxíxeno. Vayan contando os días. Quedalles polo ben de España moi pouco oxíxeno. E vostedes son os cómplices. Vostedes son os sumisos e eu non lle vou a soportar aquí que veñan a darnos leccións de que veñan a defender os veciños. Miren, vostedes levan na oposición desde o ano 8, 18 anos. Saben cantos plenos extraordinarios pediron? Miren canto traballan vostedes e canto pensan nos veciños. Efectivamente, será que este goberno o fai bastante ben, porque eu creo que conto 3 plenos extraordinarios desde hai 18 anos. Saben os veciños de Mos cantos plenos pode pedir esta xente, estos concelleiros? Faga favor de manter silencio. Faga o favor de manter silencio. Eu creo que os ointes teñen que darse conta de que eu estou aquí en silencio escoitando os voceiros. Cando me toca a quenda de palabra é que non son capaces de soportalo, pero teñen que soportalo porque o pleno presido eu. E eu pecho este debate. Así que, se non están ben, váyanse para fora. Pero advírtolle a primeira chamada a orden que fago. Que está buscando que o bote para fora? Se o está buscando, digamos xa, porque lle invito a que se vaya. Manteña silencio. Polo tanto, estos corporativos da oposición, que sepan os veciños de Mos que poden pedir o ano 3 plenos. 3 plenos o ano. Multipliquen 18 por 3, cantos podían haber pedido. E saben cantos pediron en todos os 18 anos? 3 plenos. Multipliquen 18 por 3. Eso conduce a dúas cousas. A primeira, que o goberno funciona. E a segunda é que eles o de traballar quedalle moi grande. E agora sí, é que agora estamos en campaña xa, agora empezase a ver por Mos, empezase a ver os vídeos, empezase a ver as iniciativas. Pois aquí vou estar eu para invitándolle a que sean serios. Mire, o que hoxe presentan aquí sobre a situación sanitaria da Louriña parte, efectivamente, dunha realidade evidente, que todos a sabemos, a falta de médicos no país, pero que, efectivamente, existen dificultades no sistema sanitario público de España, en todas as comunidades autónomas, donde goberna o Partido Socialista, donde goberna o Partido Popular, donde gobernan calquera presidenta de calquer color político. Porque, efectivamente, pois están derivadas pola falta de sanitarios e, efectivamente, o que teño que decir é que, ademais desa realidade, hoxe vostedes veñen aquí a traernos unha iniciativa con unha visión claramente ideolóxica.
simplista, en moitos casos do que pon aquí catastrofista, e unha moción que é un corta e pega de outros lugares de Galicia que aquí non se corresponde. Yo vou a decir. Unha cousa é defender as melloras na sanidade pública, algo que compartimos todos, defender a sanidade pública. E outra moi distinta é utilizar permanentemente ese discurso catastrofista, mentindo e ocultando datos. O propio manifesto que vostedes traen aquí, que tardaron en entregalo, que tivemos que reclamarlle en varias ocasións, reclama máis profesionais, sí, máis pediatras, reforzo do PAC e máis recursos en saúde mental. E vostedes saben que moitas desas reivindicacións coinciden precisamente coas medidas que xa está agora impulsando a Xunta de Galicia. Repito, hai que ter clara que este é un problema que non é de Galicia, é de Cantabria, é de Asturias. Quen goberna en Asturias? O Partido Socialista. É de Castilla-La Mancha. Quen goberna en Castilla-La Mancha? O Partido Socialista. Tamén é do País Vasco, tamén é de Cataluña. Todos temos o mesmo problema. Goberne quen goberne, porque efectivamente todos, de momento, estamos baixo o paraugas de Sánchez. O propio Ministerio de Sanidade, a propia ministra, recoñece que faltan 4.500 médicos no conxunto do Estado. E por iso as comunidades autónomas pois teñen efectivamente este problema, que levan anos reclamando aumentar a capacidade formativa MIR, flexibilizar os criterios de acreditación das unidades docentes e permitir formar máis especialistas. E que isto o pide Galicia, e que isto o reclama Galicia. Como queren que yo diga? Por lo tanto, cando vostede dice que as iniciativas, se estamos de acordo con elas, claro que sí, pero que non é unha responsabilidade da Xunta de Galicia. Poñan o foco centrado, é unha responsabilidade da ministra de Sanidade. Isto afecta a medicina familiar e comunitaria, a pediatría, a psiquiatría, a medicina, a psicoloxía clínica e o resto das especialidades sanitarias. Miren, a Xunta de Galicia inviste máis de 70 millóns de euros, pero quen decide para a formación, pero quen decide cantos médicos se forman en Galicia. Podíamos investir máis de 70 para a formación, sí. Tendría Rueda que investir máis de 70? Podría. Se a ministra lle dice, mire, é que ten que formar máis médicos, pero quen decide o número de médicos que se forman en Galicia non é nin o presidente da Xunta, nin o conselleiro de Sanidade. É a ministra de Sanidade. Polo tanto, cando vostedes falan de falta de profesionais, deberían exixirlle as responsabilidades a quen ten as competencias. No caso concreto da Louriña, o PAC da Louriña de Porriño soporta unha enorme presión, efectivamente. Atende, saben a cantos? A 43.500 veciños de Mos, de Porriño e de Salceda. Por eso, a Xunta de Galicia, a través da área sanitaria de Vigo, ven reforzando o dispositivo. Unha nova praza médica estrutural para o PAC, o reforzo da atención de tarde e a ampliación de cobertura en fin de semana e domingo. Polo tanto, isto é así, e se non lles parece que estou dicindo a verdade, demóstreno, porque isto é así, e o que están facendo vostedes é manipular. O propio Sergas explicou que o centro ten toda a plantilla cuberta, grazas ás medidas organizativas impulsadas desde a área, non desde o Ministerio. Iso non significa negar as dificultades que as hai, significa recoñecer que existe un problema nacional de falta de médicos e que o Sergas está tratando de tomar medidas a pesar da falta de médicos. Eu chamei esta mañán ao Centro de Saúde de Mos e pedín cita para a miña médica. Chamei ás 8:30 da mañán e saben para que hora me deron cita? Para as 9:30 de hoxe. Aquí hai 9 facultativos. Aquí se atenden a 1.350 tarxetas, cando a media son 1.500. E aquí hai 9 tamén técnicos de enfermería. En total hai 30 persoas traballando no Centro de Saúde de Mos. Esta é a realidade, que hai 30 médicos, enfermeiras, administrativos e ATS no Centro de Saúde de Mos. Porque Mos, ademais, tamén participa activamente na formación de novos profesionais. Por tanto, hai problemas? Sí. Pero tamén hai unha realidade asistencial moi distinta a ese relato apocalíptico que vostedes nos traen aquí. E hai unha cuestión que desmonta completamente o relato seu de abandono sanitario. Efectivamente, o enorme investimento da Xunta de Galicia no Porriño, que xa é unha realidade, e no que vendemos 6,2 millóns de euros.
Se acaban de investir no Porriño hai un par de anos. Se ampliou o centro en máis de 1.100 metros cuadrados. Se incorporou un novo PAC 5 consultas, unha nova área de fisioterapia, sala de reanimación, consultas médicas de medicina e enfermería e traslados tamén do Álvaro Cunqueiro de tratamentos oncolóxicos. E saben, ademais, o que está pasando en Mos, que se está traballando nun proxecto que solamente o estudio básico corresponde a 4.700.000 euros. É dicir, Mos vai a ter dentro de moi pouco un centro novo de saúde que a Xunta vai investir en el 5 millóns de euros. De verdade lles parece que a Xunta non está investindo en Mos? Con esas novas consultas de pediatría, espazos específicos para a formación de MAISMIR e de MAISEIR, fisioterapia, nutrición, cirurxía menor, espacios de saúde para a muller, importante mellora de capacidade docente e asistencial, incrementamos a superficie un 65%, novas consultas de medicina familiar. Todo este relato que lles molesta é a realidade do Porriño e de Mos, e tamén é a realidade de Galicia. E precisamente, pois, vostedes veñen aquí a contarnos cousas que non son mentira. Fala de privatizar. Outro dos discursos habituais. Cando gobernaba o bipartito en Galicia, se destinaba o 6% do presuposto a privatización, a concertación con hospitais que non eran públicos. Hoxe se baixou o 4%. E iso vostedes o saben. O saben, pero non o van a recoñecer. Así que a concertación é menor que cando vostedes estaban gobernando. Actualmente, o 90% dos profesionais da área de atención primaria do Sergas teñen un vínculo estable, tamén en Galicia, sí. E tamén lles quería falar dese dato que non é certo, de que non hai ningún documento da OMS que estableza que a atención primaria debe chegar ao 25% dos recursos sanitarios. No, o que sí existe é unha obrigatoriedade de que hai que incluir o gasto farmacéutico. E, efectivamente, nós estamos no 31% do gasto da sanidade pública e do gasto farmacéutico en Galicia. E eu teño que decirlo aquí porque son datos que teñen que coñecer os veciños. Que hai problemas de falta de médicos, que hai problemas para cubrir pois todas as necesidades, porque o Ministerio de Sanidade non crea novas plazas. Pero en Galicia gozamos unha boa sanidade pública. En Galicia gozamos uns recursos públicos para a sanidade extraordinarios. E aquí na Louriña tamén. E en Mos tamén. Mire, como non lle vou a falar de corta e pega? Cal é o Hospital Comarcal da Louriña? Coñécelo? Eu non o coñezo. Moléstense en revisar a moción ou esa proposta, porque esa non era para Mos, e que aquí vamos ao Álvaro Cunqueiro, o mellor hospital do país. Non vamos a ningún hospital comarcal. Non sei de que hospital comarcal falan. E tamén me gustaría destacar aquí cando falan de dedicación exclusiva do persoal médico. Que queren insinuar exactamente? Que algún profesional de Mos ou de Porriño non cumple o seu traballo? Que non atende correctamente os pacientes? Que desatende as súas obrigas? Non sei por que se introduce isto, porque é un copia-pega, efectivamente. Por tanto, miren, vamos a ir terminando este debate dicíndolle que a mí me gustaría que nos centremos na realidade de Mos, na realidade de os veciños e veciñas de Mos. E eu non lles vou a permitir que sigamos facendo aquí este tipo de comedias e espectáculos políticos. Xa sei que teñen pouco que rascar na xestión local e entonces teñen que vir con cuestións que non son deste pleno. Con ese informe de secretaría e máis co que vai a vir por diante, que son meses onde van a tratar de traer cuestións que non veñen ao caso, lles digo que en este pleno a partir de hoxe se van a tratar exclusivamente os asuntos que son de competencia de este pleno, de este concello e de que lle interese aos veciños e veciñas de Mos. Este asunto é unha cuestión do Parlamento de Galicia, unha cuestión do Congreso dos Deputados, que lles invito a que se poñan do lado dos españoles, que se poñan do lado das necesidades e que lle obliguen a ministra a tomar medidas. Aquí hai unha nota de prensa de un sindicato do CESIF do 3 de maio que dice que efectivamente que ha exigido al gobierno una verdadera política de demografía sanitaria, la habilitación inmediata de más acreditaciones de unidades docentes para la medicina familiar y comunitaria, que se presentan 15.084 médicos y solamente se asignan 9.276 plazas y más de 6.000 quedarán sin una plaza.
Isto é o que dicen os médicos. Isto é o que dice a realidade e non a que vostedes traen aquí. Polo tanto, mentre a Xunta de Galicia reforza o PAC con máis médicos, con máis cobertura horaria, con máis investimentos, o Partido Socialista e o BNG traen aquí unha proposta construída sobre o alarmismo, a confrontación e a utilización partidista desta cuestión. Sei que non lles gusta que eu remate a miña intervención con isto, pero é o que hai. Mos necesita responsabilidade, colaboración institucional e solucións reais. E isto é o que está facendo Galicia, a Xunta de Galicia e o presidente da Xunta de Galicia. Non necesitamos máis espectáculos ni máis plenos propagandísticos. Polo tanto, estamos de acordo en todo o que vostedes piden aquí e exíxanllo a ministra. E aí sí que votaremos a favor. Polo tanto, votamos en contra desta moción, desta proposta deste pleno. Votos a favor da proposta. Partido Socialista BNG, votos en contra. Partido Popular queda